Moi boa tarde. Xuntámonos aquí hoxe e non no IEN porque xa entendíamos que a convocatoria superaría as capacidades do noso local. Además, a experiencia do ano pasado, tamén a finais de maio, foi bastante desagradable por culpa dunha calor parecida que temos hoxe, o sea que hoxe estamos un pouco mellor. E estamos un pouco mellor grazas á colaboración do Concello de Nigrán e do alcalde. Hai que dicir que a disposición foi fantástica desde o primeiro momento a acoller esta proposta, e non só eso, sino que fixeron un esforzo especial de promover e promocionar este acto nos panéis informativos do Concello, todo o longo do Concello, aí todo que está colgado en todos lados o cartaz desta exposición, así que, Juan, Concello de Nigrán, muchísimas gracias. Hai poucas novedades que contar. Temos hoxe aquí aos tres autores deste libriño, deste pequeno libriño que tedes aí á venda, un libriño que vos recomendo encarecidamente, é de moi doada lectura, moi cómodo, moi interesante e moi clarificador. Este libriño recolle as ideas que a reiterados e veñen divulgando polo país adiante con gran esforzo nestes últimos anos, nestas últimas décadas. Por tanto, hai non demasiadas cousas novas, sempre hai algún matiz, sempre hai unha aportación novedosa no que le van facendo. E temos que recordar que no ano pasado, nós titulamos isto A farsa da transición. Non hai todavía versión en galego do libro, pero todo se andará. Temos que negociar aquí por os autores a cuestión de verter este libro galego, que non va falta ningún verterlo, porque se entende perfectamente en que está en castelán. E este libro recolle basicamente as intervencións dos tres autores que coincidiron nunha serie de 4 faladoiros en Euskal Herria durante o ano pasado. O primeiro fora o 26 de marzo, logo foi Bilbao, foi San Sebastián e acabamos con... Entón, o libro recolle, a xeito de libro de actas, recolle, pois eso, en modo texto escrito, as intervencións dos tres convidados. Hai que decir que os tres estiveron ano pasado no IEN, dentro daquele ciclo que falaba de crecemento e colapso Carlos Taibo, ou de crise de materiais e de transición que falaron os Antonios, tanto Turiel como Arechavala. Non hubo moitas máis novidades, pero nun momento hacia, creo que foi a principio, primeiro de ano, apareceu no Facebook de Carlos, que o sigo así con moita asiduidade, o anuncio dese libriño que aparecería alá por final de marzo. Nese momento o que eu quixen facer é conseguir un libro para mí asinado polos tres. E entón se dice, mira, facer como que irades, poñedes a circular o libro e xa me faredes chegar un par de copias, unha para mí e outra para a biblioteca do IEN. E aí saltou Arechavala dicindo, mira, por que non organizas unha presentación a mí? E convidas a cear. Pois aguántame cuatro. A verdad que tardamos moi pouco foi só que eles tres revisasen as súas apretadísimas agendas e propuxesen o 27 de maio. E aquí estamos, 27 de maio. Hai que decir que el 27 de maio é despois do 26. O 26 de maio, Arechavala e Taibo veñen de Vegadeo, de falar ali destes temas. Onte en Barcelona houve dos eventos especiais para Turiel que o enredaron hasta bastante tarde, entón tuvo que madrugar máis do que sería saudable hoxe, pero é que para acabar de completalo, mañá en Barcelona, en Argentora, volve a estar Antonio Turiel falando desta historia. Ben sabedes que non é o gusto del, sempre intenta escapar, sempre intenta evitar o transporte aéreo, sobre todo dentro de voos, digamos, domésticos,
e neste caso pues, fai unha excepción e mañá por mañá colle o avión e se vai a Barcelona porque ten que traballar primeiro e dar a charla despois. Así que é o mérito que ten que este aquí calquera deles e supoño que o mérito que debemos ter nós para que veñan a xuntarse con nós os tres o mesmo día dentro da presentación de nós, non? Ademais coincide que no mes de marzo con este ataque brutal dos Estados Unidos a Irán e todo este follón que se está montando apareceu en boa parte por culpa deles tres, logo se foron sumando outros intelectuais e científicos o movimento non normal, donde nos convidaron a outras persoas pues eso, do ámbito da divulgación, do ámbito do activismo, coa idea de que isto é demasiado serio, que é inabarcable por un número pequeno de persoas, pero non poden ser a salsa de todos os guisos, non poden estar en todos os lados, además tampouco convén. Aí se nos convidaba que algunhas persoas fósemos tomando, non direi o relevo, pero sí un pouco a responsabilidade de partillar estes conceptos, de informar e de intentar mobilizar, porque desde o punto de vista que estamos vivindo algo moi serio, que a solución solo pasa por unha solución de consumo. É por eso que aparece aí esa lista de ponentes, aparecen, bueno, pues eles tres a la arriba na primeira línea, e aí abaixo, pois, incorporamos tarde, bueno, non direi mal, pero tarde, fixemos moi ben aquela sesión do non normal, non? Ben sabedes de que vai, coincide coa presentación do libro, eles fixeron un primeiro acto de presentación do libro o día 21 de abril, donde coincidiron, e como vedes, os contidos do libro solápanse cos contidos persoais que cada un deles veñen desenvolvendo e solápanse co non normal e solápanse, en fin, coa nosa vida e co que o planeta e o lugar no que estamos vivindo e nas condicións que estamos vivindo. Este é o cartel de onte de Vegadeo, onde estuveron a de Chavala de Taibo, e este é o cartel de mañá de Turiel en Barcelona. O sea, que vedes que isto non para. Ahora tocaría, ou xa debe tocar antes, falar dos convidados, de presentaros. E aquí collo, xa que xa me gusta, porque además coincide con algunas cosas que eu digo falo algunas veces, presentar e impresentables é unha cousa complicada, non? Bien, pues, non vou presentar, ben sabedes o que son. Turiel, físico, matemático, isto é moi difícil por estudiar física e matemáticas, traballa no Instituto Oceanográfico en Barcelona e, además do seu traballo e da súa vida, pues, ten esa faceta investigadora, divulgadora e de compromiso coa sociedade. Antonio de Chavala, xeólogo, experto en sismoloxía e, sobre todo, en construcción de formigón, foi traballador, profesor na Universidade de Navarra e tamén de Zaragoza. Taibo foi profe na Universidade Autónoma de Madrid durante muchísimos anos e é un consagrado pensador e eu creo que é un dos referentes fundamentais desa teoría, dese sistema do decrecemento, que nos falará seguramente, que está un pouco na base disso, e está en todos os extractos que eu poñí do libro, donde di que se vivimos nun planeta con recursos limitados non parece ter moito sentido que aspiremos a seguir crecendo ilimitadamente. Parece de ter un mundo, pero hai unha grandísima parte da población que non acaba de entender o de querer. Por a imperionencia do colapso compre unha resposta colectiva, isto é o fundamental. E estas ideas son as que seguramente desenvolverá Carlos no seu parlamento. En segundo lugar, Antonio Chavala fala da idea de que rematou o crecemento ilimitado. Hai unha parte da Chavala moi interesante cando explica e reflexiona sobre os sorpasos que levamos dos límites planetarios, do perigoso que resulta isto e da inconsciencia do que estamos a fazer, non? Fala do negocio das, en plural, das guerras,
fundamentalmente se trata de unha cuestión de negocio e non de outra cousa. E remata dicindo que a desobediencia e a toma de responsabilidades individuais dentro do colectivo é innegociable, é inevitable e é imperativo absoluto. E por último, Antonio, aquí fa un chascarrillo, di que o rei é un fracaso. Non é que seamos monárquicos, non? Que tamén é un fracaso o rei, pero o rei é un renovable eléctrica industrial. Ben? Entón, fala do absurdo da idea do crecemento ilimitado, que a única solución pasa por renunciar a esa tendencia de loucura que nos leva adiante, e acaba dicindo que non hai remedio e ten que ser, temos que tomar conciencia e temos que resolver. Dentro desto, pois hai xente que pensa diferente, ou di pensar diferente, ou intenta atacar, non? Mirade, esta campaña, o sea, este acto non foi demasiado publicado, non tuvo demasiado éxito nos medios, agradecemos a Telemariña, agradecemos incluso o Faro de Vigo que publicou hoxe, pero pouco máis, non? Pero si Faro de Vigo, en página completa, o domingo, publicou, donde di que, falando do Parque Eólico Mariño de Viana do Castelo, ese polígono ten 3 aerogeradores, nada comparado coa eólica mariña prevista nas costas galegas. E o titular é: La ciencia desmonta el relato contra la eólica marina. Bueno, pues, é o centro e le rematan. Científicos, vos diréis se vos sona de algo esto, se é un comentar ou non. A idea é que non é normal, non foi normal o que vivimos e non vamos a vivir nunca máis nunha normalidade. E tampouco é normal que unha asociación como o IEN, un sitio pequeno como Valdimiñor, pois xunte a 3 pezas como estas, e entón, pois, fixádevos que cando fixen o cartel, a foto do cartel non é real, non? Pois a foto nunca sucedera, os 3 abrazados, sucedeu, pero os 3 con esas camisetas non. Pero non sei se que sucede que estamos aquí, temos a camiseta e estamos en contra da barbaridade eólica que se persigue en xeral, que se persigue en Galicia en particular e que se persigue na Groba no concreto. Non queremos parques eólicos na Groba. Esta mañá que me estaba pondo aí moi canta, había un funcionario do Concello que me dixera: pero que pos iso se o na Groba xa está resolto, hai anos que salen aí eólicos na Groba. Ese é o nivel de información da ciudadanía e o que se transmite a partir dos medios oficiais, non? Nós facemos o que podemos para contar o que pasa, e para contar o que pasa está miren, en cada boca. Muchísimas gracias, de verdad, é un gustazo facer estas convocatorias e ver que teñen esta resposta, así que, compas, cando quedan, non sei se por turno empezas por seguir a orde do libro, empeza Carlos, e seguirá de Chavala, rematará Antonio, y Javier, muchísimas gracias.